Sí. Pois. O de obras e servicios da Deputación. Entón, o primeiro punto da orde do día é aprobación se procede das actas do 4 de decembro do 4 de decembro e do 13 de xaneiro. Non sei se hai ata do 4 de decembro algo co xetar ata. Non? Votos a favor da aprobación. Queda aprobada por unanimidade. Ata do 13 de xaneiro, grábache eso. Do 13 de xaneiro do 26, algo co xetar ata, votos a favor, apróbase por unanimidade. O, o punto o punto 2 da orden do día é o Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal por 2026. Neste punto temos unha modificación para someter á urxencia, que é un engadido da mellora da rúa Camiño dos Frades, que iría nun plan complementario e despois houve unha modificación que podemos explicar aquí Alfonso, secretario, que foi o que ven hoxe a pleno definitivo, non foi exactamente o que se levou á Comisión de Asuntos do Pleno, co cal habría que ratificar a urxencia para poder facer esta modificación. Efectivamente. Se puede traer a comisión nada, al pleno nada que no se haya debatido previamente en comisión. Y como el acuerdo que se quiere adoptar o que se propone adoptar es distinto del que se debatió y dictaminó en la comisión, pues entonces hay que votar primero la urgencia. Entonces lo que se dictaminó favorablemente en la comisión era que de la chega del 2026 de la Diputación por importe de 493.817,31 euros, todo se dedicaba a gasto corriente. Y de la chega de la Diputación por importe de 523.745,68 euros, se dedicaba a gasto corriente 74.803,23 euros y el resto, 448.942,45, a una serie de obras que eran el parque infantil por importe de 255.414,70 euros, local social de Tronceda por importe de 114.708 euros, pista
de Outeiro a Currás por importe de 36.297,08 euros e Mellor a Rúa Rosalía de Castro por importe de 42.522,67 euros. Y de la Chega del 2025, bueno, esta era la Chega 2025, todas esas obras importaban 448.942,45 euros y el resto de la Chega, por importe, como dije antes, de 74.803,23 euros, se dedicaba a gasto corriente. Sin embargo, ahora lo que se quiere hacer es meter la mellora de la Rúa Camiño dos Frades por importe de 167.042,15 euros en el plan complementario y todo lo que iba en el plan complementario que se había debatido en la comisión se mete en la Chega del 2026. Por lo tanto, en la Chega 2026 se cubriría un importe por importe de 147.587,29 euros, dedicando a gasto corriente 346.587,29 euros, más el gasto corriente que sobraba del 2025, que queda igual que antes, por importe de 74.803,23 euros. Y eso sería lo que se quiere modificar. Entonces ahora hay que someterlo a votación por urgencia. La urgencia viene motivada porque hay que remitir a la Diputación mañana, día 6, antes de las 15 horas, una certificación de los acuerdos adoptados por el Pleno, porque si no se perderían estas importantes subvenciones. Non sei se alguén quere algunha aclaración. Se non, votamos a urgencia. Votos a favor da ausencia. Queda aprobada a ausencia por unanimidade. Bueno, isto trátase do que trae este grupo de goberno ao pleno de hoxe, a aprobación deste POS. Creo que algunha xa dixo aí o secretario nesa modificación que houbo, que incluye obras nas parroquias de Arzúa, Dodro, Viladavil, Tronceda, Don Bodán, Santo Estevo de Campos, San Martín de Calvos, Burres, Santa María e Brandeso. O que pretendemos desde este grupo de goberno pois é repartir o mellor posible entre todas as parroquias e neste caso pois levamos ese tipo de obras. Despois na intervención, se queredes algunha aclaración, pois no debate explicamos algo máis. Abrimos un turno de intervencións. Ten a palabra Begoña. Alternativa por Arzúa. Bueno, nos vamos a votar a favor, claro, e sobre todo facer fincapé en tres cousas. Unha xa acaba de dicir Begoña, que este concello, como outros moitos concellos, pois sobrevive moito gracias á aportación que neste caso fai a Deputación provincial, que a xente ten o que ter claro, a veces non se di suficiente, entón hai como certa confusión,
pero sí que deberíamos facer máis fincapé en iso para que a xente de Arzúa pois sepa quen dá os cartos e quen non. Eso por unha banda, despois por outra facer un pequeno comentario sobre dous proxectos, un que é o Parque Cuberto. Xa houbera unha tentativa de facer ese parque ou ese espazo infantil para con cartos do Agader, solicitárase e non fora posible porque ao final non houbera esa achega. Isto digo porque tamén é un recurso que moitas veces o Partido Popular fai referencia a el de que si non se pide, de que si non sei que, bueno, pois moitas veces pideuse e non se dou. E no caso do local social de Tronceda, pois tamén comentar que, bueno, xa son anos de reivindicación dos veciños polo local, había distintas opinións na parroquia, ao final hai acordo de que se transforme a antiga escola de Tronceda e pareceme importante, a parte que deixa en evidencia pois que este goberno non só se fixa a hora de decidir as obras no número de votos, senón das necesidades reais, porque se nos fixáramos só no número de votos, pois probablemente non se traería aquí este proxecto. Venegas. Boa tarde a todas e a todos. Ben, pois desde o BNG tamén nos sumamos bueno, a esta importante recoñecemento que lle hai que facer, non? Pois ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, porque efectivamente, pois, como xa comentaron tanto Begoña como José Luís, unha achega imprescindible para moitos concellos, bueno, pois como a dimensión de Arzúa, temos hoxe non sobre a mesa pois un montante económico moi importante, moi potente para distribuir bueno, pois nas múltiples necesidades que ten un concello como o noso, ben, pois procúrase facer da maneira máis equilibrada e máis xusta, pois atendendo as múltiples necesidades e carencias, non, que ten un concello da dimensión de Arzúa en quilómetros non só de pistas, senón pois tamén carencias a nivel orzamentario, non? Nese sentido, eu quería destacar pois, o esforzo que se fai nesta proposta pois, pola atención ás parroquias, porque se fai unha importante aposta pola inversión nas parroquias, e tamén destacar esa obra do Parque Infantil Cuberto, porque é unha demanda que hai das familias de Arzúa, que xa ven de moitos anos, e é unha aposta tamén moi importante que fai este goberno por urbanizar e humanizar un espazo como é ese que temos entre a residencia e a escola infantil, que ademais da proposta que temos para albergar ese parque infantil cuberto tamén traería consigo pois unha zona de aparcadoiro que estaría axacente ao parque tamén para axudar a desconxestionar esa zona que, bueno, pois aquelas que pois, bueno, por motivos familiares pois transitamos moito esa zona, sabemos que en determinados horarios do día pois está moi conxestionada de vehículos, non? E é unha arteria pois moi importante porque estamos falando de que ali temos xa non só pois a Casa das Mulleres, temos tamén a residencia de anciáns e temos a escola infantil, non? E nese sentido pois entendemos que esa parcela pois ten que ter un uso, ten que estar humanizada e que mellor uso que darlle que un parque infantil cuberto para que as crianzas de Arzúa podan desfrutar bueno, pois todo o ano, non? Ter un parque infantil accesible, máis nada. Moi boas. Bueno, sobre quen dá cartos, eu creo que queda moi claro, e ademais queda reflectido sempre sobre o papel que son precisamente a conta xeral, ao finalizar cada ano, ben se ve o que se cobra de cada organismo e entendemos que cada organismo tamén está para o que está. A Deputación paga unha serie de gastos, a Xunta paga outra serie de gastos
Bueno, a Deputación quizás sí que debería, e a mellor isto non é só o único desta provincia, nem incluso deste equipo de goberno que está dirixindo a Deputación. Eu creo que a Deputación seguramente debería gastar menos en cidades e gastar máis en concellos máis rurais, porque para eso se supón que están as Deputacións, para preocuparse un pouco máis polos concellos pequenos que non polos concellos grandes. Dito isto tamén, xa que mencionades Agader, pois bueno, creo que Agader está á espera de que o Concello de Arzúa solicite algún proxecto en canto a fondos líder. Toques e Santiso, que son gobernados polo BNG, pois si solicitan ou teñen solicitado e recibido cartos de Agader mediante fondos líder, que, bueno, por certo, o GEDER actual, ou polo menos a composición do Grupo de Desenvolvemento Rural actual, pois sí que o Concello de Arzúa está presente, está aquí o señor alcalde de vicepresidente do GDR, pero antes, na anterior composición, o Concello de Arzúa prácticamente nin se coñecía porque non facía acto de presencia nin o alcalde nin ningún concellero quen podía delegar, non solicitou axudas líder. E o único que sei de Agader e de o Concello de Arzúa, que prácticamente hasta agora polo menos non existiu para o GDR, e é unha lástima porque son fondos que están aí para solicitar polos concellos, que se non son para solicitar, pois non sei se un parque infantil entraría por aí, pero seguramente, igual que calquera tipo de edificación, este destinada pois, a xente maior ou aos nenos ou que sexa, non? Igual que fan outros concellos. A parte disto, o que son as obras en sí, pois é certo que moitas veces nos abstemos neste tipo de cuestións porque como tampouco nunca se debaten e a veces nos chegamos con preguntas ás comisións e siquiera se nos contesta, porque moitas veces se descoñece o que son o contido das obras, pois máis ou menos analizando todas as obras, creo que prácticamente, non vou dicir todas, pero a gran maioría si foron solicitadas por nós, incluso cando estaba o anterior alcalde José Luís xa habíamos solicitado, que pasa que en algún caso habíamos solicitado en partes de algún tramo que se está propoñendo agora, claro, é normal, porque pasou xa tempo, xa levamos pois case 3 anos de actual mandato e é normal que si o solicitábamos daquela, pois que o que antes eran unhas fochancas, pois agora haxa que arranxar todo un tramo. O que si pedimos, igual que pedimos noutras ocasións, é que como son obras do POS e, bueno, xa é coñecido por todos e vos perfectamente sabedes como funciona isto ten unha demora considerable, pode ser 1 ano, pode ser máis, poden ser 2 anos, depende si se deixa hasta o final, se hai prórroga ou non hai prórroga, pero, bueno, queremos que vos deades conta, de que seas conscientes de que mentres non se arranxan esas obras que están propostas aquí, pois siga habendo problemas e cando menos neses puntos onde se trata que haxa pois, algunha fochanca especialmente grave, nos gustaría que se intentara parchar de algunha forma para que, mentres tanto, se dura a obra, igual non se fai hasta daqui a 1 ano ou 2, polo menos o que son os puntos máis graves, pois polo menos se teña algún tipo de solución temporal, nada máis. Algunha segunda intervención? Sí, eu solo para... Ai, Só para aclarar un par de cousas, foi co goberno de Alternativa para Arzúa cando o Concello volveu a formar parte do GDR, lembro iso. E mm, para non gran cousa, dende logo, sí, creo que as primeiras reunións foi cando considerei que era unha perda de tempo, que teña outras cousas mellores que facer, pois a deixei de ir. Xa che digo que se solicitou para facer o espazo ese infantil e non houve ningunha posibilidade. Con respecto ao tema que, claro, sempre pos é que, claro, que intentas poñer na balanza Deputación Xunta, quero che que lembrar que durante o goberno do PP na Deputación, por poñerse solo 3 exemplos, cortouse creo que fora 1 ano a subvención ao conservatorio, uns cantos concellos escollidos, entre eles Actúa non lle quedou máis remedio nese momento ao presidente da Deputación do Partido Popular que a recuar nesa decisión polos problemas que tivo
E se queres volvoche a lembrar, aínda que non creo que faga falta porque cho estou lembrando a cada paso, o ocorrido coa ponte da Regada, que nos fixo pagar o IVA despois de en resumen, é adiantar os cartos a parte de poñer cada concello o seu de adiantar os cartos da Deputación e que decirche da festa do queixo que pois este se foi a pedir con o goberno do Partido Popular, decíase que para festas non había, pero despois resulta que, por exemplo, para Camariñas si hai, é bastante. É só por facer un pouco de memoria. Popular. Non vou a moito máis, pero o que pasaba na Diputación antes, o que comenta Luís, simplemente habería que publicar que pasa unha situación igual ou parecida, sigue habendo. E hai unha cousa positiva e hai que falar do PSOE. Un día, cando estaba de presidente da Deputación Moreda, que foi quen propuxo no seu día ter un reparto aos cartos, tal, que tema do que cando menos cada concello sabe o que lle toca, se fai un reparto pues, con un criterio, hai unha serie de puntuación, cada concello lle toca de importe e saben o que lle corresponde. A partir de aí, pues, cada concello, a cuestión de se é máis menos amigo ou si pode intentar rascar algo máis, pero que hai que rascar algo da Diputación. Pero bueno, cada un leva ou outras diputacións que non pasan despois, outras diputacións non hai un importe mínimo que saiban que van a contar, que están todo do mesmo goberno, amigos e menos amigos, e cada un ten que pelear co presidente da Deputación, porque están formando parte da Deputación, que é o goberno desa Deputación, e intentar rasgar. É algo que sí. Olha, alcalde, perdón, presidente da Deputación, e o Partido Socialista, e o último lo recoñece, hai polo menos un mínimo, aí para arriba xa cada un terá que pelear. Se a festa do queixo, pois xa foi máis veces, hai concellos de outros gobernos con PSOE como alternativo, incluso algún cartos para festas, bueno, porque es que non está nada mal, e eso non quitaba de que sendo gobernos de outra cor, non levaron. Por qué? Pues, de categoría na festa, non, ou Alégrome, si eu entendo que o PP vai a votar por primeira vez a favor das obras do POS. Hasta fai dixo que se viñan abstendo, hasta non fai moito votaban en contra. Hasta non fai moito votaban en contra. Levan un tempo absténdose e eu hoxe entendo que, dado que é mentira o que acaba de decir, como case sempre, que a maioría destas obras foron propostas polo Partido Popular, a ver cando usted certifica aquí algún día desas mentiras que está a decir normalmente e nos trai documentación de que cando vostedes propuxeron estas obras, a gas no último pleno a do Camiño Francés, xa tiñamos nós preparado, encargado o proxecto, porque xa tive unha reunión fai tempo cos veciños desa zona e entón entendo que vostedes, dado que a maioría delas pois foron xa propostas no seu momento polo Partido Popular, entendo que van votar a favor. Votos a favor das obras do POS quedan aprobado por unanimidade. O seguinte punto da orden do día é proposta do concelleiro de Facenda a contratación á Comisión de Contas para a declaración de especial interés de utilidade municipal das obras de ampliación dunha explotación de gando vacún de leite no lugar de Seixas. Esta empresa solicitou a bonificación do ICIO dun 50%, entón ten que ser aprobada por o Pleno. Non sei se alguén quere algunha intervención sobre o tema. Se non, sometémolo á votación. Votos a favor.
Queda aprobado por unanimidade este punto da orde do día. O seguinte punto da orde do día é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Arzúa de axudas á natalidade por parte do Concello de Arzúa. Ten para defender esta moción a palabra o Partido Popular. Entendo, non sei se queres ler ou se vai ler o que a vosa emenda, porque nós en principio estamos en acordo, entendo que ese punto, creo que bueno, moito cambio, pero porque se foi a proposta. Básicamente, defendendo que esta moción é concreta unha cualidade que é nave, que será calquera veciño de túa, que cada ano pois nace menos menos, ou hace un billete e o outro pero hai unha outra expresión que é unha cuestión que saleu aquí no pleno, repito, é unha estadística que se repite ano a ano. O señor alcalde dixo que Entón, bueno, dende o grupo de Alternativa por Arzúa, pois recoñecemos que a preocupación polo descenso da natalidade, o envellecemento da poboación e a dificultade para fixar poboación no rural son problemas reais.
complexos que non admiten solucións simples. Si queres, podemos reflexionar sobre a eficacia das medidas que se propoñen e, sobre todo, da coherencia entre o discurso e as políticas que defende o Partido Popular. Noutros ámbitos clave, pois, que están relacionados xusto co crecemento da natalidade. Primeiro, as axudas directas á natalidade poden ter un efecto positivo inicial e puntual, alivian gastos iniciais e transmiten unha mensaxe de apoio ás familias. Pero convén dicilo con claridade, non son determinantes á hora de decidir ter fillos, supoño. Mais ben, a decisión de ter un fillo está condicionada por factores estruturais, como poden ser a estabilidade laboral, o nivel salarial, a vivenda, o acceso á vivenda, a conciliación e a seguridade de vida tanto a curto como a longo. Poñer algún exemplo aparecen as primeiras contradicións. O Partido Popular defender políticas de fomento de natalidade mentras se apoian políticas que dificultan a vivenda digna. Que agravaron o tema da vivenda. Mando un dereito básico nun produto especulativo. Este modelo tivo consecuencias claras. Menos vivenda pública, alugueiros máis caros, máis precariedade residencial, que a xente nova poida asentarse. E sen vivenda accesible non hai emancipación. Sen emancipación non hai proxectos familiares nin natalidade posible, Rivadulla. No ámbito laboral, o Partido Popular manifestouse reiteradamente en contra da suba do salario mínimo interprofesional, a pesar de que a medida foi esencial para mellorar as condicións de vida e os ingresos das familias máis precarizadas. Os grandes gurús da dereita e da extrema dereita, os grandes gurús económicos da dereita e da extrema dereita auguraban o peor coa reforma laboral e coa subida do salario mínimo, pois vese que non foi mal de todo, sobre todo a hora de crear emprego. En canto ao eido fiscal, o PP defende unha política de baixada de impostos generalizada, que conleva unha reducción dos ingresos públicos. Menos recursos significa menos escolas infantís, menos políticas de conciliación, menos apoio á dependencia e menos servicios sociais. E isto sí que afecta a hora de decidir ter un fillo. Non que che den unha axuda puntual de 200 ou 300 euros. Polo tanto, a mellor política de natalidade non é un cheque cando nace un fillo, senón garantir condicións de vida dignas ao longo do tempo. Todos os factores explicados con anterioridade son máis eficaces e teñen un impacto na natalidade que calquera axuda puntual. Esta moción presenta unha visión parcial do problema e omite deliberadamente políticas estruturais nas que o PP mantén posicións que, lonxe de favorecer, dificultan a natalidade. E por iso, Rivadulla, é porque consideramos que esta é unha moción máis estética que outra cousa que consecuente e coherente coa política do Partido Popular, pois imos votar en contra. Tamén che digo unha cousa, os servicios económicos pois están elaborando o que é a liquidación e máis están estudando pois a posibilidade de que haxa un orzamento novo. Cando eso, porque me parece que é o responsable, o que hai que facer, cando eso este feito e se sepan números e se vexan un pouco as necesidades que hai encima da mesa, pois poderase decidir se se fai unha ordenanza para ese tipo de axudas ou se empregan os cartos noutras cousas, como por exemplo o aumento
do Concilia, que agora, pois, hai en Semana Santa, en vacacións de verán, no Nadal, porque a mellor tamén hai que atender os que están xa nados, e non só os que están por nacer. Entón, creo que desde un punto de vista responsable, iso é o primeiro que hai que facer. Se hai a posibilidade, non te preocupes, que eu como concelleiro de Benestar Social, pois poñereicho en coñecemento por tamén se queres facer algunha aportación, pero claro, o feito de traer esta moción, pois eu creo que é máis algo para, bueno, o que acabo de dicir, cosmético, máis cara ao público que outra cousa. Venegas. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego, a ver, en primeiro lugar, queremos explicar tamén a emenda que formulamos, non? Porque se leu, non? Pois o único que fai é incorporar unha parte que pode parecer cativa, pero que é moi relevante aquí, é que se aquí sai aprobada unha moción, esa moción teña viabilidade de poderse efectivizar, non? E o primeiro que haberá que facer para ver se pode poñer en marcha unhas axudas deste tipo é ter disponibilidade orzamentaria. Por tanto, a moción adoece diso, non? Adoece de ser prudente a ese nivel e o que se pretende coa emenda é precisamente corrixir esa disfunción. A partir de aí, desde o Bloque Nacionalista Galego defendemos sempre que o diñeiro público ten que ser posto ao servizo das persoas e ao servizo das veciñas e veciños, e nese sentido sempre estamos abertas e abertos a poñer en marcha todas aquelas axudas públicas que poidan contribuir ao benestar, non, da veciñanza e a facer pois unha sociedade máis xusta e máis igualitaria, non? En ese sentido, podemos chegar a compartir o espírito da moción e por iso tamén dunha maneira pois construtiva formulamos esa emenda, mas tamén nos gustaría dicir algunhas cousas, efectivamente, algunha xa se comentaba na intervención anterior, eu tamén o digo como nai recente, tan só fai 3 anos, unha axuda puntual, como algúns dos concellos que ti citaches, Rafael, que oscilan entre os 200 e os 300 ou 350 euros, non é o decisivo á hora de tomar a decisión de ter fillos ou fillas, senón os servizos públicos cos que contas precisamente pois, para poder ter unha crianza en condicións. E este concello ten, por exemplo, un servizo municipal de conciliación, que é unha importante axuda en todos os períodos non lectivos do ano, un servizo que é moi usado e moi valorado e que é pioneiro na nosa comarca, que tamén hai que dicir pioneiro porque ningún outro concello ten un servizo como este e efectivamente gustaríanos poder ampliar recursos a futuro para poder tamén ampliar a oferta que ten este servizo en canto a horario, porque a demanda é moita e a necesidade de conciliación é moita, non? E tamén Arzúa conta, por exemplo, cunha liña de axudas de apoio ao estudo que moitos outros concellos non teñen, tampouco. Moitos outros concellos, xa non só da nosa comarca, senón de outras comarcas a nivel de Arzúa, non teñen esta axuda. Ou un nivel de actividade deportiva e cultural de calidade, que é tamén moi importante, e onde aos menores pois, sempre se teñen en conta, non? Todo isto axuda, non, a que outras persoas miren para o noso concello xa non só a hora de tomar a decisión de ter fillas ou fillos vivindo aquí, senón mesmo de decidir establecer o teu proxecto de vida neste concello, non? Eu creo que é de celebrar que as cifras, non, que se coñeceron aínda recentemente, pois, que veñen a dicir é que en Arzúa hai un medre poboacional. Quero tamén dar un dato, porque se está falando de crianzas. Recentemente, este concello tivo que reunirse coa xerencia do consorcio polo tema da escola infantil, precisamente porque se vai ampliar unha aula de bebés. Iso por algo será tamén, non? E este concello vai a facer, xa está facendo un investimento nesa aula para adaptala, para que poida acoller esas crianzas, non? Ben, se hai que ampliar en 2 aulas a única aula de bebés que había ata agora, pois tamén será porque este concello é atractivo para vivir
e algo terá que ver, pois, todos estes servizos que este goberno, pois, polos que este goberno está apostando e que decidiu poñer en marcha, non? Bueno, en resumidas contas, evidentemente, todo está condicionado por ter orzamento ou non. Se esta emenda se acepta, nós votaremos a favor da moción e ben, pois condicionado a que efectivamente haxa recursos e, bueno, pois volvemos outra vez á mesma, non á mesma roda de sempre, tamén que outras administracións maiores que teñen maior orzamento, como é a Xunta de Galiza, pois destinen fondos e recursos para apoiar aos concellos que boa falta fai. Partido Popular. Begoña, si decías que que non é necesaria, non entendí moi ben por qué. É certo que afectou a poboación, pero quizás se había crecido a poboación, sabías exactamente canto, sabías que había crecido os nacementos, non sei no 25, pero menos os datos que hai de ICEC é positivo, que hai un pequeno escalón, unha pequena subida, pero dice que non é culpa vosa do equipo de goberno, que a poboación vai. Agora, de repente, toda a compañía de equipo de goberno di que a poboación crece, porque algo será, sino que a mellor o equipo de goberno ten algo que ver ou as políticas que se desenvolven. Non o digo eu, dino os datos que están publicados, non o estou inventando, Rafaela, sábelo perfectamente. Deixar de falar. O responsable do concello, e se decreta a aprobación, a culpa miña que eu non teño fillos aquí os Begoñas. vai falar disso ou non dixen para que traballo, evidentemente o concello intenta facer e chegar hasta onde chegue, pero evidentemente termen con a cousa no concello, pero bueno, si hai medidas que tenden a eso. Se plantean as medidas e por eso non é que se xa ocurrencia noutra e non é algo xa novidade mundial precisamente, sino que xa está inventado é o que na zona que se o fan foi morto, Melide foi independente, Douro xa tiña independentes, Toroso, Opino, Frades, e os concellos máis alá tamén ese tipo de Solís tamén decía que non ten un efecto positivo agora de ter fillos, evidentemente cobran pois 30, 100 ou 1000 euros ou 2000 euros, o que se cobre por ter un fillo, evidentemente ninguén vai ter fillos por culpa deso, porque ter un fillo non é só cuestión de cartos, que con moito que tienen outro tipo de cuestión, e non é algo exclusivo daqui das rúas, sino que algo pasa, creo que en case todos os países do mundo, algúns non, pero en países pues, máis ou menos desenvoltos que temos ese todo. A baixada de nacementos. E para tamén se solicite que é unha medida estética, pero bueno, se nos acusa de que cando nos aquí a ter unhas quios que non teñen relación con as rúas, non sei se isto non ten relación con as rúas ou non vemos que xa unha moción realmente estética, ni moito menos, que non é un milagre, bueno, é unha axuda máis que pode ter efectos positivos, pode ter, porque tamén dicíamos que nos gustaría saber a futuro que se utilizara realmente se ten un efecto positivo ou non, porque hai muchas opcións que realmente pues sí, que tenga materialmente pues, non teña un efecto positivo, tamén hai outra forma de destinar os recursos públicos, pues, se xa a través de outras axudas ou se tamén modificando estas opcións. E a máis fala a José Luis, non entendo a contradicción, que fala de que a mellor se hai un orzamento, se está neso, es que a mellor se podría conseguir, decir, ahora parte final, considera unha medida estética, pero que gasto que non é tan estética, é un pouco a defensa da contradicción. O Venega fala de limitación, bueno, que non habíamos proposto que a mellor podía ser un problema, de tipo económico, que xa comentei antes, foi unha medida que nada non se condiciona a nada, non se ata a nada, deixamos en función do que posesión por cidade tesa, se vamos que non hai orzamento, máis orzamento, se non ten que haber un orzamento, bueno, se hai posibilidades, pues, sodes vos que tedes que avaliar, non? Tampouco non poñemos que os pregas, nin menos. Bueno, hai outras axudas como a conciliación, efectivamente, tamén van na mesma línea, unha cousa non quita outra, non por culpa
gusta de ter unha axuda decente en conciliación, a xente se vai animar a ter fillos a lo loco. Créeme que axuda. Vale, Créeme que axuda, compañero. eso sí. Unha medida como a que nós propoñemos tamén axuda. Non sei en que medida será toda a axuda que pasa. Este tipo de medidas non é que ao mellor se consiga fomentar a natalidade de per se, sino que hai concellos que, en función das necesidades que teñen as familias ou a xente que lle interesa, e para un concello ou outro, a veces fai en función de que hai axudas, ou hai axudas, hai máis ou máis servizos, e os nenos ao mellor xa van con eles. Pero hai nenos por mellor hai posibilidades de que as familias sí, non están familias, é unha pequena axuda, se decir, ao mirado, pero unha pequena axuda. ¿Me oye? Esta medida non posibilita positivamente nazo máis universidade. Porque vendéis. Esta medida posibilita de que, bueno, tú decías que se volvían fomentar máis o tema de funcionar o servicio local, eu creo que por a túa, bueno, tamén ten recalcar aquí, son os necesarios, pois non temos de terreno, que vamos a comercio, pero en ello, pues tenemos bastante campaña de para que non é o que acabo de ler, lemos os outros na moción, non? Para diso de diferencia, diso do que antes entendiste eu non dixen que nacían máis ou menos menos, eu dixen que non é culpa da convención do goberno municipal que non nazan nin vai posibilitar probabilmente unha medida distrital a voltar que teñen que vivir aquí. Pero por iso, eu creo que é unha policía gigante para mí é unha moción moi discaparate, pero que en realidad hai outras axudas e outras importantes que unha medida así, bueno, 100 euros o ano non beneficia realmente a vida de unha familia. Iso vexo que é unha medida moi difícil para plantearnos. Por certo, é unha moción a nivel presentaron nos centros. É nos, 100% original. Bueno, a ver, Rafael, eu creo que eres máis intelixente do que a veces Aparente. aparentas. Vamos a décheste conta perfectamente cal era o meu obxectivo. É dicir, ao facer esa exposición que fixen. É dicir, profundizar no que ti estabas dicindo, e profundizar na túa contradición. Supoño que hai xente que nos está oindo. E supoño que hai xente, pois, que haille que facer visible esa contradición do Partido Popular. É dicir, por un lado, está dicíndonos axudas e, por outro lado, a políticas que sí inciden directamente na natalidade está continuamente votando en contra e defendendo outro tipo de intereses. É a miña obriga facerllo ver á xente que nos está escoitando esa contradición. Mira, tampouco entendiches a conclusión que fixen. É dicir, actuei sempre así e vou seguir actuando. É dicir, cando vexa as contas, todo o que teña encima da mesa, vale? Pois habrá cousas ás que chegue e habrá cousas ás que non chegue. É dicir, si teño que decidir, por exemplo, Ribadulla, entre dar apoio a nenos migrantes para apoio escolar, porque ou ben teñen problema con asignaturas porque son recén chegados, a asignatura impártese en galego, por exemplo, ou ese tipo de cousas. Ou dar axuda para a natalidade, terei que decidir
Só por poñer dos exemplos de todo o que pode haber encima da mesa do Conselleiro do Benestar Social no mundo en que vivimos. É dicir, terei que decidir a que cousas atender se non dou chegado a todo. Iso é o que me refiro. Non é que estea en contra absolutamente tal, pero sí que teño que decir tamén, bueno, que me parece unha contradición na que entra o Partido Popular, como así expliquei, e non o dixen por dicilo, creo que quedou suficientemente explicado. Creo que tamén a miña postura quedou clara. Dende logo, non é non fai moito, creo que che votamos a favor dunha moción, polo menos a Alternativa por a Rúa, xa non me acordo o resto de goberno. Pero claro, eu aviso a navegantes de aquí para diante, cando me cheire a vender algo porque sí, porque tal, pero entra en contradición con outro tipo de cousas, non, por aí non vou a tragar. Entón, xa anuncio, nós vamos a votar en contra da moción e das enmendas, pero por esa razón, non por outra. É dicir, non é que estea en desacordo co fondo da cuestión. Estou de acordo estou en desacordo coa intencionalidade. Que non me chupo o dedo por agora. E que xa che digo, pois si temos a sorte de que se poida facer, pois bueno, non habrá problema, contarei coa túa opinión sobre a ordenanza que se traiga a pleno para aprobar. Perdón. Se me permite só Sí. un par de minutos. A ver, eu creo que a moción, bueno, xa dicía, nós compartíamos o espírito da moción, íbamos ben, o que si non compartimos é que se faga demagoxia con este tema. Como nas túas intervencións fixense, bueno, que efectivamente é bonito, pode ser bonito. Cando tes unha crianza, pois o teu concello che dea a benvida, pois con un detalle, como pode ser esos 200, 300 euros que se están dando en algún concello, pero desde logo, pois, iso non dá para máis. Iso é así, sabémolo, creo que incluso, aínda que non teñades fillos, podedelo entender, non? E entender que é así, non? O que sí que te condiciona é precisamente ter servizos públicos, como dicía na miña intervención, en la que o Partido Popular non queira recoñecer que isto é así e que non queira recoñecer pois que a ese nivel Arzúa é un concello, bueno, pois que é modelo en moitos aspectos. Porque eu convido a que miredes máis concellos galegos de tamaño de Arzúa e que vexades pois o que teñen a eses niveis. Dame igual a cor política. Convídamos a que o miredes e que pagades tamén unha comparativa, non? A respecto de servizos públicos, tanto en todo o que ten a ver coa conciliación, que é un problemón na vida de hoxe para as familias, no que ten a ver con bolsas de axuda aos hijos, no que ten a ver con política cultural e deportiva orientada ás crianzas, bueno, é que é bastante sinxelo de comprender, non? Entón, eu simplemente quería poñer o punto aí, non? Si fose posible en algún momento, porque orzamentariamente é viável, pois, desde este goberno municipal intentarase establecer esa axuda, xa digo, que é un detalle de benvida, non? A esa noticia que chega ao teu concello, que se envadrona ao teu concello, pero que non dá para máis ni te vai a condicionar que as familias sigan vivindo aquí, porque ti podes nacer aquí e ter que acabar marchando fora cos teus fillos e cos teus fillos, porque aquí non tes os servizos, porque aquí non tes as condicións necesarias para levar unha crianza con todo o que conleva nos tempos de hoxe, non? Entón, bueno, eu quería simplemente deixar ese aspecto aí sobre a mesa porque me parece moi relevante, non tanto para convencer ao Partido Popular, que xa sei que non os vou a convencer, senón para quen nos estea escuitando, porque si me parecen temas moi importantes e que, bueno, pois que non se debe facer demagoxia con eles. Sí, Partido Popular, unha última intervención breve. Pois, simplemente nos non falamos de importe, non sei que nada se que importe. Efectivamente, si é unha axuda que normalmente son ben pequenas,
Falamos de importes porque ti citaches concellos que teñen esa axuda e son eses os importes das axudas, invítote a que googlees e que o busques, porque eu busquei ese día. Que había outros concellos que tiñan esta axuda, pero en ningún momento falamos de impoñer ningún tipo de importe. Efectivamente, suelen ser importes baixos. Pero tamén pasa con outras axudas que non deixan de ser axudas. Non sei se se está pagando por ter fillos. Xa lles gustaría ás familias que se lles pagara o 100% dos gastos de ter fillos. Non é así. Igual que de outras tipos de axudas para outro tipo de cuestións, como se xa para temas de comercio, como se xa para temas de emprendemento, o que se dá normalmente pois é un pequeno apoio e nada máis. Pero iso non quere decir que eso sexa malo. Eu creo que decir que esta é unha moción demagóxica ou unha moción estética non é así. Pódese dicir que hai nas axudas que son máis efectivas que outras, que son máis importantes que outras, bueno, non pasa nada, se califica así e xa está. O Concello o Goberno ten a potestade de dicir si quere ou non esta axuda e se lle dá máis menos importancia, máis menos orzamento e xa está. Non dixemos en ningún momento que fora sustitutivo de nada, nin que fora dunha gran importancia, senón que é unha pequena axuda que hai cartos se o Goberno quere apoiala. Ben, que non, pois nós deixámoslo aí. Podemos a proposta e nada máis. Bueno, xa para rematar e antes da votación, quero dicir que vostede xa, eu entendín un montón de contradicións na súa primeira intervención. Dixo que o alcalde dixera que estaba medrando o censo, pero que era mentira, pero despois que medrou, pero que medrou, non é deso, que mellorou, pero o nacemento de mulleres, non entendo moi ben, pero xa lle pasei no seu momento as súas compañeiras e compañeiros de partido, porque de ese cara non tiñan coñecemento, e eu ben sei que vostede que o sabe, e que minte intencionadamente e descaradamente, e por iso lle pasei aos seus compañeros e compañeiras a realidade do que estaba acontecendo naquel momento. E hoxe teño aquí os datos deste último ano. E no ano 2025, a 31 de decembro, tiñamos 6.100, perdón, do 2024 a 31 de decembro, había 6.010 persoas censadas en Arzúa. A 31 de decembro do 25 hai 6.124, 114 persoas máis censadas en Arzúa. Non sei se iso é subir ou non subir, pero como vostede usou a estadística tamén da media de idade, no 2024 a media de idade era de 51,64 anos entre homes e mulleres, e no 2025 é de 50,58, o sea que baixou un ano a media de idade. Iso quere decir que, bueno, ese aumento de poboación pois foi de, non sei se de nacementos ou non, de xente xoven. Vostede fala dunha axuda dos concellos, por certo, que vostedes nomeou aí, que ten axudas a gas 1, o resto, a maioría deles, gobernados por o Partido Popular, perderon poboación, a gas 1. E rematou dicindo que non sabe que medidas, bueno, que beneficios traería de aprobar a súa moción, se iba a ter algún beneficio ou non, que medida eso. E quero dicir, das axudas que vostede fala da Xunta, dese bono, debía explicar tamén que familias poden recibir eso, porque teñen que ser familias xa nunha situación con bastante precariedade. E eu, unha opinión particular mía, si unha parella que queira ter un fillo influye ou toma a decisión de telo ou non telo por unha axuda como esta da Xunta de Galicia, que son 100 euros ao mes durante 1 ou 2 anos, 12 euros, 120 euros, perdón, 1.200 euros ao ano, 100 euros ao mes, eu recomendaríalle a esa parella que non tiveran o fillo. Esa a título individual e particular. Pareceme que, bueno, non sería a mellor decisión. Se 100 euros ao mes, por exemplo, unha axuda desas, é o motivo que vai a decidir unha parella para ter un fillo ou non telo. Sometemos o asunto á votación. Como? Que sometemos a moción á votación coa incorporación da emenda. Sí, non sei se aceptan a emenda.
Bueno, pois votos a favor, votos en contra. Queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular e do BNG. O seguinte punto na orden do día é unha moción do BNG. Defende a moción Lucía. Ben, pois traemos hoxe a este pleno a debate unha moción para que este Concello pois adopte accións de recoñecemento a Xulio Vázquez Carril, tamén coñecido como Froilán, o gaiteiro de San Miguel, e como se explica xa na exposición de motivos da moción, pois, bueno, supoño que todas e todos coñecemos, como veciño noso que foi, Xulio foi un dos últimos vellos gaiteiros de Galiza, e tuvemos non, pois, a honra de que fose veciño de Arzúa. É un home que foi recoñecido e foi admirado no mundo da música tradicional galega, precisamente pois, por conservar unha maneira de tocar que se está perdendo, como é o chamado o toque pechado, bueno, tamén hai que dicilo, é un xeito moi característico de facer soar a gaita que hai nesta nosa comarca e que nos diferenza da forma de tocar a gaita noutras partes de Galiza, e Xulio deixounos ese legado, e gaiteiros pois máis novos aprenderon con el, e tamén pois deixounos as pezas, non, que el compuxo, porque tamén foi compositor, non? Desde o Grupo Municipal do BNG pensamos que é importante que todo isto se coñeza e que se divulgue, e nese sentido, pois tamén, para alén da proposta que traemos hoxe, que ten que ter, non, ese acordo plenario para porlle o nome de Xulio Vázquez Carril á Casa da Cultura, e facerlle pois esa homenaxe permanente vinculando o seu nome a un espazo público pois de referencia no ámbito da cultura no noso concello. Bueno, pois xa digo, para alén desta cuestión, bueno, queremos tamén facerlle un acto de recoñecemento que, bueno, un pouquiño o que falamos coa familia e que podería facerse na primavera coincidindo coa co primeiro cabo de ano, non, do seu pasamento, non? Tamén informar, non, porque a este respecto, aínda que a moción en concreto está relacionada con estes dous aspectos, tamén desde a área de patrimonio está xa en marcha e, de feito, bueno, pois xa hai un investigador traballando coa familia nese aspecto, a elaboración dunha publicación non só biográfica, senón tamén pois que recolle estes aspectos que comentaba, non, bueno, do Xulio músico, compositor e demais, que previsiblemente verá a luz no ano 2027, non? E nese sentido, bueno, pois o que queríamos facer con esta moción é recoñecer, non, a esta figura que xa digo, pois obtivo en vida varios recoñecementos, como foi pois ser o homenaxeado na festa da gaita de Arzúa, pero que desgraciadamente nos deixou o ano pasado e que entendemos que debe ser pois máis divulgado e máis coñecido, e que tamén o Concello ten unha parte aí para facer, non? É moi coñecida a cultura e da música e do retrato de Eu creo que vai. Vale. Nada, nós imos votar a favor da moción. Iso sí, creo que sería unha boa ocasión para, bueno, que se houbera chegado a un acordo previo entre toda a corporación municipal, porque creo que non habería problema, non teño nin idea a postura que vai tomar o Partido Popular, pero creo que sería bo. Polo que respecta á alternativa por Arzúa, e debido a iso, bueno, pois de aquí para diante, pois
pensarémonos un pouco máis de aquí en diante o de traer mocións de forma conxunta por parte do equipo de goberno. Máxime tamén cando se trata da Casa de Cultura que me afecta ou como concelleiro pois directamente. Partido Popular. Ben, o Partido Popular de Arzúa vai apoiar esta moción do BNG porque, sobre todo, supón un cambio de rumbo evidente respecto de outras decisións adoptadas polo goberno local en materia de memoria e recoñecementos públicos. Estamos de acordo. Neste caso, trátase dunha iniciativa xusta, sensata e plenamente compartida polos veciños, ao poñer en valor a figura de Xulio Vázquez Carril, que é un referente real da cultura popular de Arzúa, cando menos no seu ámbito, e dende o PP pois, valoramos positivamente que o BNG deixe a un lado actuacións non representativas nin sentidas pola maioría, como foi o do monolito dedicado a Moncho Reboiras, e si aposte agora por recoñecer a unha persoa pois, fondamente venceñada á parroquia e ao Concello e á música tradicional e identidade cultural do noso Concello. E Xulio pois, non é unha figura imposta nin allea, é un patrimonio vivo de Arzúa que é recoñecido dentro e fora do municipio e querido veciños e ademais un exemplo de transmisión cultural de xeración en xeración. E por iso esta iniciativa vai na boa dirección e conta co apoio do Partido Popular, que sempre defendeu que os espazos e recoñecementos públicos deben responder a un sentir maioritario a historia real de Arzúa e, sobre todo, pues, a un acordo, como decía José Luis, maioritario por parte dos partidos e, personalmente, a verdade que non son un experto na materia da gaita porque, pues, bueno, eu simplemente sí que recoñezo que o sentir maioritario e a pegada que deixou Xulio, pois bueno, é unha forma singular de tocar. Alguén que é recoñecido fora de aquí e moi valorado e, bueno, eu teño máis ben unha relación persoal tiña unha relación persoal con esa familia porque casualmente meus pais, ou o meu pai, pois, vivían porta con porta, ali en Maroxa e Masusao. E eu teño escoitado a Xulio hasta que meus avós paternos morreron e, bueno, deixamos xa de ir máis por ali e visitar con menos frecuencia, pero, bueno, teño escoitado a Xulio, pero, bueno, sendo un neno e non se lle dá o valor que a mellor, pois se lle dar daquela, claro, non coñecía o valor que realmente tiña ese legado, pero, bueno, hai que recoñecer que pasados os anos, pois sí que deixou un legado e que recoñecemos que é un sentir maioritario e por eso pois vamos a apoiar esta moción. Unha intervención máis? No, simplemente iso, agradecer o apoio unánime que entendíamos que era o lóxico neste caso. Bueno, en todo caso, dicir que este goberno, ou polo menos no que ten a ver co grupo municipal do BNG, pois impulsaremos todos aqueles recoñecementos que consideremos que son de xustiza, bueno, pois este é o máis. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Los especios públicos, ¿no? Sí, está en 12 de urgencia. Sí. Bueno, ahora, antes de pasar á dación contra decretos, temos unha proposta para incluir por urxencia un acordo regulador dos prezos públicos pola venda de artigos e produtos promocionais da Festa do Queixo do pleno de hoxe. Procede votar a urxencia para poder incluir isto. Isto trátase de regular os precios bueno, do merchandising, sobre todo, camisetas, pratos e demais. E entonces votos a favor da urxencia de incluir este punto na orde do día. Queda aprobado por unanimidade e non sei se Daniel Moscoso, concelleiro de Facenda, quer facer unha breve intervención sobre o asunto. Nada, brevemente. Bueno, esta proposta que traemos aquí é un novo acordo do prezo público dos produtos promocionais da Festa do Queixo, que acaba de comentar o alcalde, como camisolas, suadoiros e os pratos.
Isto trouxose por urxencia debido a que o 29 de xaneiro publicouse, perdón, no BOP a derrogación da ordenanza anterior que había desto que era de fai moitos anos e estaban os prezos sen actualizar. Polo tanto, pois traemos unha nova listaxe cos prezos actualizados bueno, tamén porque loxicamente o custo da vida e o custo das cousas ao longo dos anos pois foi aumentando e nada, pois para que nesta festa que xa vai a ser en nada neste mes que entra, bueno, neste mes xa que estamos, perdón, pois entre en vigor os novos acordos do prezo público. Alguén quere unha intervención? Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. O seguinte punto da orden do día era a dación conta de decretos, pero despois, antes de vamos a preguntas. Bueno, sí, después de la acción de... Bueno, sí. Dación contra decretos e despois hai unha moción de urxencia do partido. Sí, Bueno, este é para Begoña, non sei. A dación de conta de decretos fala aquí de contratación de plataformas de difusión de novas a nivel nacional, falsa publicidade, 14.718 euros. Isto que ten relación co tema da festa do queixo, do tema este de conseguir a clasificación de festa turística de interese nacional. Vale. vale, pois agora ten o Partido Popular a palabra para motivar a urxencia desta moción, da moción que presenten por urxencia. O Grupo Municipal do Partido Popular solicita a declaración de urxencia desta moción atendendo a unha situación de actualidade inmediata que está a xerar unha gran preocupación real e crecente no sector primario, tamén aquí en Arzúa. E nos últimos días produciuse un avance decisivo nas negociacións e na tramitación do acordo comercial entre a Unión Europea e os países de Mercosur. Hai cousas que están un pouco no aire, pero bueno, acompañando declaracións públicas distintos partidos e movementos institucionais que poñen en dúbida a aplicación efectiva das cláusulas de salvagarda para a agricultura e gandería europeas, e esta circunstancia pois, provocou e está provocando movilizacións, protestas e unha fonda inquietude entre gandeiros e agricultores que reclaman unha posición clara e firme das administracións públicas e Arzúa un concello, evidentemente, que está moi ligado ao sector primario, o que non pode permanecer á marxe dun debate que afecta directamente á viabilidade económica das explotacións, á competencia en condicións de igualdade en un futuro no rural e a resposta institucional pois, non debería demorarse nin quedar fora da xenda plenaria por razóns meramente formais. Ademais, a coincidencia deste acordo co proceso de debate do novo marco financiero plurianual da futura PAC fai especialmente necesario que os concellos trasladen con urxencia unha posición política clara e en defensa dos intereses deste sector e por todo iso entendemos que concorren razóns de interese público, de actualidade e oportunidade política que justifican plenamente a declaración de urxencia desta moción permitindo o seu debate e votación no pleno ordinario como mostra de apoio explícito ao sector primario e de compromiso cos veciños e as veciñas que viven. Non sei se o resto dos grupos queren unha intervención para motivar o voto sobre a urxencia, non sobre a moción, sobre a urxencia da moción. Bueno, eu, bueno, vaya por diante, porque xa nos coñecemos, entón quero deixar claro que o voto en contra de Alternativa por Arzúa en contra da urxencia non ten nada que ver con que non se apoien as reivindicacións do sector primario, que si apoiamos e partimos. Bueno, trátase máis ben de outra vez, pois, por unha parte, do aspecto procedimental non coincide ningunha circunstancia sobrevida e e imprevista que xustifique a presentación desta moción por urxencia, posto que o acordo leva anos en negociación, as mobilizacións non empezaron agora, etcétera.
a moción trata os suficientes temas complexos como é comercio internacional, política agraria común, etcétera, como para que esta moción a teñamos que coller agora e debatila así sin máis. A min realmente pois supérame un pouco, non? De feito, houbera sido mellor traer esta polas canles normais e a outra por urxencia, porque trátase dun tema, a outra tratábase dun tema que xa temos moitas veces tratado neste concello e bueno, pois sería moito máis doado. E por outro lado, pois tamén está o tema outra vez da coherencia, porque o acordo negociase e ratifícase en institucións europeas e a moción obvia, penso que deliberadamente, a posición que tuvo ou que ten o Partido Popular nesa institución con respecto ao acordo, non? Porque leva anos, como digo, negociándose, en ningún momento o tratou de paralizar, nin liderou ningunha oposición ao acordo, nin nada polo estilo. Entón, en vista, pois, desas razóns que acabo de decir, e repito, non, porque non nos sintamos identificados coa problemática que está pasando, pero bueno, por as outras razóns que acabo de explicar, vamos a votar en contra. Venega. Bueno, moi brevemente, porque eu creo que non fuches moi transparente na explicación da urxencia que fixeches, Rivadulla, porque se algo motiva a urxencia desta moción é basicamente porque vos están indo a chepa, precisamente porque votastes a favor do Tratado de Libre Comercio na Unión Europea. Vos votastes a favor, o Partido Popular votou a favor dese acordo Unión Europea-Mercosur. E agora, como vedes que, bueno, que o sector se está rebotando, pois empezades a intentar tapar non esa posición, non? As cláusulas de salvagarda non farían falta se non existira o Tratado de Libre Comercio, a sabedelo perfectamente. O BNG vai votar en contra da urxencia desta moción, por isto que estou dicindo, porque é unha utilización por parte do Partido Popular, novamente, política, partidista, para tapar pois, o seu voto a favor deste Tratado de Libre Comercio e intentar intoxicar no sector, e o que tamén quero deixar claro é que o BNG xa fai anos en contra deste Tratado de Libre Comercio e nesa posición imos a seguir. O BNG di non ao Tratado Unión Europea-Mercosur. Aquí é onde faga falta. Pois votos a favor da urxencia da moción, votos en contra, decae a urxencia cos votos a favor do grupo de goberno. O seguinte punto da orden do día é rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, en canto a Rogos temos arriba no cruce onde está o campo de fútbol, no que é o cruce da rúa Piñeiral co Viso, que está moi mal estado o asfalto. Igual que outro robo o asfalto na Nacional, que en algún punto se está levantando, bueno, xa está bastante mal, son uns cantos puntos nada máis, pero bueno, estaría ben que houbera algún tipo de remendo aí. Eh, Tamén está o tema da auga na ponte regada, que bueno, outro día pues, un veciño nos pediu se podíamos ir hasta ali, fomos hasta ali e bueno, había auga en riba da ponte máis hacia o lado de Santiso, máis que nada porque do lado de Santiso si viña auga, botábase porque o que é a cuneta pues, non estaba ben limpa e a auga pues, iba polo asfalto e ocupaba o carril que hai indo para lá. E bueno, nos coincideron que estando ali, pois sí que coincidiron dous coches e, bueno, o que viña de Arzúa e iba cara a Santiso, pois tuvo que esperar a que pasara primeiro outro e despois pasou este. En Salmonte tamén ali, cara ao Sisto, pois tamén está bastante mal. Bueno, hai algunha cousa por aí pendente ali en Pantiño. Está bastante mal. A entrada de Maroxo por San Miguel tamén, o día foron os veciños protestar ali, antes de que empezara a empresa, estuveron ali a 7 da mañá, e hasta que non tiveron unha resposta firme por parte da empresa, pois non os deixaron pasar.
pedían arrasar aquel pequeno tramo, que son outros 200 metros, xa ao mellor podían empezar a arranxar, subir, porque aquilo estaba asfaltado, cortaron aquela pista no outro día, pusieron ali un pequeno vale, e eso tirou todo de terras, xa leva tempo así, e a empresa que non a facer outra cousa, pero si esperemos, ou gustaría que o Concello estivera pendente para que embarcaran sobre a autovía que realmente aquilo que asfaltado. Marcha a empresa e debe de cerrar, pero vale, Santa Marco, ali por San Miguel, pero bueno. A Fonte Santa sí que necesitaría tamén nalgún punto algún parcheo, aparte de un tramo que hai ali que xa está o que é aprobada aquí neste concello, pero o que é o resto da subida dende abaixo de todo, pois sí que necesita algún tipo de reparación. E o que sería a empresa non vai facer nada máis, entendo que o concello tampouco vai presionar, pero bueno, por lo menos que esté pendente que acaben as obras de autovía, que acaben ese tramo que les faltaba debidamente, que era como estaba antes. En canto á revisión de extintores, nos habían dito que no clube de xubilados estaban sen revisar dende o ano 2009, a verdade que eu non o vin, pero bueno, sí que me comentaron eso. Bueno, supóñome que sería algún despiste, non sei se realmente é así ou non, porque polo que vexo si hai facturas de unha empresa fai pois mantemento, non sei se está todo o día, pero si aparece facturas de mantemento de extintores no multiusos, no telecentro, na aula de informática, na radio, no CEIP, etcétera, etcétera, pero bueno, non sei se isto coincide que no clube de xubilados pois, os extintores que hai non están revisados. E o último robo que temos é que non politicen outro ano máis a festa do queixo, visto o que pasou o ano pasado, pero non nos extrañaría que este ano volverá a pasar igual. Pasou igual co tema da autoría do cartel, pasou igual ou vai pasar co tema do pregoeiro, está aí, pues, non entremos en cuestións profesionais, pero está claro que ten unha certa sintonía co BNG, será casualidade como sempre, os artistas, pois bueno, xa veremos, pero non nos gustaría que se volvera a utilizar de forma partidista recursos públicos para facer política solo para os seus acólitos, porque polo que se ve a xente o ano pasado a moita non lle gustou esa politización, a xente iba a escoitar música, non iba a escoitar a que lle deran a chapa ni Minanón, ni a Trinón, ni este ano pues, tocará a Palestina e tocará calquera outra cousa. E a xente vai a disfrutar simplemente da festa. É o que ven aquí a Arzúa e cando se fan a xente que ven aí da festa. A mí me ten pasado de ir a algunha festa. Eu xa digo, non son un experto en gaita, pero si teño ido a unhas cantas festas de música folk e chegar e atoparme con un mitin totalmente político. Creo que descoñecen en moitos casos os organizadores que hai moita xente de todos os partidos, xente de esquerda, xente de dereitas, e o que menos lle gusta é chegar a un sitio e escoitar chapa, escoitar un mitin fora do que é época electoral. Me imagino que lle pasará o mesmo que me pasa a min cando vou fora, e lles pasará a outros cando veñen aquí e escoitan este tipo de cousas. Pasando ás preguntas, nos gustaría saber cal é o custo que supón o arrendamento do camión do lixo, porque mentres estivo un en reparación houbo que coller un arrendado, creemos que ten un coste de 400 euros día, houbo uns cantos días que houbo que coller este camión. Eu creo que é unha empresa, non estou seguro, pero buscando nos decretos facturas, pois non aparece, tamén é normal, porque como suele haber un atraso considerable no tema das facturas, cando van a pago, pois bueno, aparecerá. Xa digo, revisando os decretos que temos hasta esta semana, pois non aparecía. Nos gustaría saber se realmente o custo é así, canto houbo ano pasado de arrendamento de un camión de lixo. E sin salirnos do tema, nos gustaría saber tamén cal é o custo anual, porque aquí vendo facturas é certo que, bueno, había unha ou dúas por aí nos últimos meses que non aparecía identificado o camión, pero no que vimos, que sí que aparecen matrículas nas facturas, bueno, chama a atención e é normal tamén, tal como se xestionan os camións de lixo. Hai dous camións, un máis grande, que ten máis de 20 anos, debe ter uns 800.000 kilómetros, e sumando aquí facturas simplemente dende o mes de xullo, suman un total de case 16.600 euros en reparacións e mantemento. Cando o outro camión, o máis pequeno, simplemente aparecen dúas facturas no mesmo período por un valor de 1.800 euros. Entre 16.600 e 1.800 hai diferencia. Nós xa habíamos pedido máis dunha ocasión que se mirara esta cuestión, se non compensará máis facerse con un camión novo, xa sei que non son baratos precisamente, pero co que se está gastando todos os anos,
creo que sería, polo menos, para plantealo xa. E se hai un orzamento para este ano, unha cousa a ter en mente para non seguir gastando así, porque é unha sangría total. É un camión que xa ten moitos anos e non dá o mellor para máis. E logo tamén unha cousa que nos chama a atención, porque nos preguntamos a uns e outros e nos din que, por exemplo, que o camión pois, non se lava dun día para outro, é dicir, queda todavía con lixo o camión, eso ten unha degradación o que é a chapa, metal, lóxicamente, porque bueno, os ácidos, pues, lóxicamente, comen o metal, e en vez de lavar ao final da xornada o camión, pues, queda eso, con restos de lixo, hasta o día seguinte, no día seguinte, a primeira hora da mañá, pois si se lava. Bueno, pues hai unhas cantas horas que está en contacto o metal con con cousas que non debería ter contacto e creemos que eso tamén agrava. Pero iso, bueno, é un tema de chapa e algo máis, pero o que o resto da mecánica, pois evidentemente, pois ten Voulle a todo interrumpir. desgaste. Non sei se é unha pregunta ou é unha moción. Usted fixo unha pregunta. Sí, Responderás. é o custo de Vale. mantemento Bueno, dos pois camións. eu Teño sí. os datos, pero non sei, Vale, son solo bueno, de uns cantos pois meses esa é a e pregunta. falta. Vale. Pase á seguinte pregunta, por favor. Ben, que saída, porque está algo que nos preguntan, que saída se lle dá precisamente o tema da chatarra que recolle o Concello, non sabemos tampouco que destino, a verdad que nunca nos planteamos eso, é unha cuestión que nos trasladan. Outra pregunta, como se fai control das necesidades e problemas das parroquias? Porque hai que nos di que en teoría pois, tería que haber alguén do equipo de goberno ou dos traballadores que máis menos deberían visitar, non sei se con frecuencia semanal ou quincenal, coller un vehículo e facer visitas polas parroquias e ir tomando un pouco nota de problemas. Gostaría de saber eso como está planteado, é dicir, hai un tipo de control, hai un tipo de programa, hai un tipo de calendario. Outra pregunta, como está o proxecto da caseta ou quiosco da ONCE, porque é unha cousa que xa ven do anterior mandato, xa habíamos reclamado, bueno, non sabemos exactamente en que tellado está a pelota, sabíamos que había unhas cuestións que estaban pendentes de arranxar por parte da ONCE, non sabemos se iso foi arranxado se non, se é que as pegas que se lle poñen aquí son especiais non pasan noutros concellos, que parece ser que é o que pasa. E outra pregunta, na Rúa do Caño, aquí hai dúas cuestións. Temos que sigue habendo un problema veciñal. Nos habíamos pedido xa no anterior pleno, se non lembro mal, se se podía facer algún tipo de reunión entre os afectados e tomar algún tipo de decisión. Sigue habendo problemas, non sei se cada vez a peor, eso parece, e se había falado no seu día de que a parte de abaixo, que é unha zona verde, que a mellor se podía replantear, utilizar para aparcamento ou incluso comprar unha zona verde que está anexa e non sei exactamente se baixando o nivel ou subindo todo ou facer un aparcamento. Non sei se esa é unha solución, pero me gustaría que se considerara algún tipo de solución que o Concello tomara as rendas e intentase chegar a unha solución. E nese punto en concreto tamén, ali na Rua do Caño, precisamente na parte de abaixo, a non nos din que o tema da fonte, que non é a primeira vez que piden aquí neste Concello que se arranxa ali, hai agora mesmo un tubo de onde nace o que é a auga hasta onde está a fonte, pois hai un tubo que está aberto, que agora entra ali de todo, son uns 4 metros ou 3 metros e pico, simplemente, en teoría, pois, debería o Concello, nos facemos a pregunta se é realmente o Concello quen ten que pagar eso ou non, porque parece ser que dende este Concello, dende este goberno, se lles dixo en algún momento que eso que non era público, senón que era privado. Bueno, non sei, eso está metido dentro dunha referencia catastral, a parte de abaixo está en conxunto o que é a zona verde, onde están esos bancos e esos árbores e esa zona verde, xunto coa fonte en sí. Bueno, entendemos que se hai un mantemento, porque realmente hai un mantemento, e houve un gasto, supoñome que será de titularidade pública, non se van facer investimentos, un mantemento e un gasto en zona que é privada. Por iso non entendemos moi ben por que non se atendeu esta petición de arranxar aquilo na fonte, de poñer un tubo dende onde está o nacemento da auga hasta onde está a fonte en sí. Penúltima pregunta, hai novidades en Porto de Mouros ou como está o tema de Porto de Mouros de cara pues, a facer ao mellor algunha actividade, algún tipo de investimento ou algo así? E última pregunta, cal foi a excusa ou cal é a excusa de non solicitar ao Concello de Orzón o Obradoiro de Emprego do que se poderían beneficiar os nosos veciños aprendendo, traballando e cobrando ao mesmo tempo? Hai unha orde do 14 de novembro de 2025
que é unha axuda da Xunta de Galicia, igual que outros anos, isto xa vén de moitos anos atrás, de axudas e subvencións para obradoiros duais de emprego. Houbo concellos, por exemplo, no ano anterior, na convocatoria anterior, que cobraban algo máis de 400.000 euros por un obradoiro. Fai 2 anos ainda se cobraba máis, 531.000 euros. E a última vez, polo menos dende o ano 17, que son as resolucións que están publicadas na sede electrónica da Xunta, falan de que Arzúa solicitou na convocatoria de 22 e daquela cobrou 346.000 ou casi, non sei, 347.000 euros, redondeando. E dende aquela, pois, non volveu a solicitar. Pasou agora esta oportunidade, nos gustaría saber cal foi a excusa do Concello de Arzúa para non solicitar un obradoiro de emprego que podía estar cobrando, pois eso, uns 300 e pico mil ou 400 e pico mil euros, xa non sei exactamente canto era o importe para esta convocatoria, e da que se poderían estar beneficiando veciños, pois por un tema meramente laboral. Voulle, como sempre, contestar as que teña as cousas claras. Voulle dicir sobre uns dos rogos. Bueno, primeiro un do bacheo na Rúa do Castro, xa se tapou estes días de atrás. O na nacional, pois ten vostede razón, que hai zonas que están bastante mal, teremos que solicitalo, a pesar de que xa fan cada certo tempo un mantemento, pero en cambio, vostede nunca fala das que son competencia da Xunta. Esas non fai falta arranxalas. En canto á politización dos grupos políticos da súa vestimenta, que Palestina ou que a camiseta Nunca Máis ou con calquera outra camiseta, consultouse algún grupo, pero non firman contratos que se lle poida impoñer a indumentaria. Non sei se criticaron xa o ano pasado os grupos e que eran moi politizados, e a maioría dos que estiveron na Festa do Queixo despois estiveron contratados pola Xunta ou por outros concellos do Partido Popular. Creo que son vostedes os únicos que criticaron a Festa do Queixo do ano pasado, os únicos que non lle gustou, e están intentando por todos os medios poñer pau na roda para volver a poder criticar. Sí, sí, e de como se politizaban as festas do Queixo, seguro algún compañero ou compañera súa non sabe ben como era canto era o Partido Popular. En canto ao proxecto do 11, pois o que non se pode dar é unha licencia mentre non se presente a documentación requerida. E eu non sei se, sacando estes últimos días, eu creo que está nese punto, que teñen pendiente de presentar unha documentación que, polo que eu sei, ou polo que me comentaron desde a 11, que houve un problema de cambio de dirección e de cambio de non sei que, e que esa documentación que estuvo perdida. En canto á Rúa do Caño, xa lle comentei o outro día, o Concello e o alcalde non está para arranxar problemas veciñais. Non, señor Rivadulla. Para eso persoais. Para eso hai un xulgado. E eu se teño un conflito con un veciño, un conflito persoal, terei que ir ao xulgado e será o xuez que diga, eu non podo ir. Eu que fago agora? Vou ali e reparto eu lei ali para os veciños da Rúa do Caño. E eu xa tuve unha reunión con eles. Bueno, vostede se fora alcalde arranxaba. Sí, pois, home, se quere colaborar con esta alcaldía, dígame como se fai eso. E intentarei non arranxar. Eso é outra cousa, eso non é conflito veciñal. Eso non é o conflito veciñal. O conflito veciñal, e houbo nese conflito veciñal xa particular, xa pasaron polo xulgado algúns. Xa pasaron polo xulgado. E non o resolveron. Non o resolveu a xueza, non o vou resolver eu. Canto de Porto de Mouros, pois faz algunha actividade, estamos xa intentando programar facer os campeonatos de augas abertas como o ano pasado e estamos pendientes de ter unha xuntanza ca Xunta de Galicia para ver se nos van aportar fondos como foi aprobado no seu momento. Ademais, son a proposta do Partido Popular, que cando foi a proposta do BNG votaron en contra, despois levou ao Partido Popular e que as enmendas que se presentaron desde o BNG, que foi a defendeunas por parte do BNG nosa compañeira deputada no Parlamento Galego, Iria Carreira, e foron aceptadas por Partido Popular e estamos pendientes de, bueno, ter unha reunión e a ver se o Partido Popular pois está en disposición de aceptar o que se aprobou naquela comisión. De todos modos, pois nós na medida posible, se é con orzamento propio do Concello, pois é evidente que moita inversión ali non podremos facer, pero intentaremos ter aquilo o máis decente posible.
Sí, Preguntaba o tema esta mañá, o técnico municipal despois de eu, pois chamamos a alcalde de cabeceras para decidir. Pois a novela nacional que está mal, está mal, creo que se está pidiendo mal as nacionales, más además, entonces estamos bueno, tratando de trabajar entonces para todos, non sei usar, vamos a avanzar por los que trabajar aquí, que encima que se puede caminar un peso la autoridad, la electoral, hoxe de los oradores, decir que lo que en principio opinar que se dice que más consegue y que no pues no simplemente un tema de utilización se lo han mencionado adentro de lo han mencionado pues para la utilización profesional o antes de intentar con respecto a iso que está mal o que dixeches, fíxose máis de fíxose un co Pino, outro con Boi Morto e Santiso e outro con Boi Morto, Santiso, Nos e Melide. Pidíronse máis veces, pero denegados. Pidírase outro con Boi Morto que se lle negou, a pesar de que nos recoñeceron os técnicos que era un dos mellores proxectos presentados, pero denegadas. Toma, non se fixo só un, sino máis. outra pregunta que sí que podo responder, que me quedou sin contestar, que dixo que facía o seguimento das necesidades das parroquias, pois maioritariamente eu co técnico municipal Luís Foli con Moncho, co encargado de mantemento, e comprenderá que co tempo que está a caer as necesidades son moitas e algunhas delas moito máis graves e estamos intentando pois arranxalas o antes posible. De todos os modos, pois aproveito para agradecer a moita xente que nos avisa e que nos chama pois cando hai unha necesidade nova, sobre todo nestes temas de auga e de anegacións, pois de que recurran a nós e eso. E non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.